Sabedes que saiu non hai moito a convocatoria para o programa de Bibliotecas Escolares Solidarias. Dentro delas temos o voluntariado de lectura de primaria e temos a Biblioteca Escolar Solidaria Secundaria. Bueno, traemos aquí dous exemplos de bo facer, de boas prácticas, de boas experiencias neste tema e vos animamos a todos, como dixemos onte, como dixo a Arantxa Mariscal, a inclusión, que conste que no informe das bibliotecas escolares estatais as bibliotecas de Galicia tamén están moi ben situadas no tema de inclusión, pero aínda así nos queda moito por facer en inclusión en bibliotecas escolares e vos animo a que, seguindo o modelo, o exemplo, as boas prácticas destas dúas compañeiras, vos apuntedes ao programa de Bibliotecas Escolares Solidarias. Presento vos a María Xosé Dourado, que ven do IES Luís Seoane de Pontevedra, que nos presenta o proxecto Repensando o Presente. Neste proxecto, eles están nas bibliotecas das escolas asociadas da UNESCO e colaboran con escolas de África, América e Europa. A idea é traballar por un futuro sostible, en equipos colaborativos, interdisciplinares e con alumnos de diferentes centros. Corríxeme se me equivoco, que non... Perfectamente, non podía me equivocar. É unha boa práctica. Se vos parece, presento vos xa a seguinte relatora para non interrumpir despois nada e poder traballar sempre. Beatriz González ven do CEIP Ramón Falcón de Castro de Rei e presenta a súa experiencia con un equipo de voluntariado de lectura que traballa cun centro de maiores do Concello e fan tamén lecturas compartidas dentro do colexio con nenos pequenos e maiores. Vin no voso blog que tendes moitas outras prácticas que ao mellor están moi ligadas con isto mesmo, verdad? Sí, sí. Que vos deixo presentar a vos, porque son, ás veces, pequenas accións, pequenas prácticas, pero que realmente, como decía Arantxa Mariscal, están no ADN inclusivo, no ADN solidario da biblioteca. Deixo vos este sitio que é o mellor para estar cerca do micrófono. Achégate aquí. Bo día. Escoitase ben así, non? Creo que é aquí onde... Sí, non me quedo. Achégate, cambia un poquinho que así. Estou cómoda aquí, grazas. Digo polo ordenador. Ben, bo día, entón, moitas grazas por estar aquí. Vou intentar abrir isto. Vou facer aquí unha cousa, creo que é aquí. Ben, a Asesoría de Bibliotecas Escolares chamounos un día na hora do recreo porque leu que na súa memoria que facemos e que todas as bibliotecas fan aparecía un proxecto que nos chamamos Repensando o Presente e que parte da biblioteca, porque a nosa biblioteca é unha biblioteca UNESCO. O noso centro educativo, o IES Luís Seoane de Pontevedra, é unha escola UNESCO, asociada a UNESCO. Quería facer unha fotografía dese momento, sí, antes de comezar. Nese momento, na nosa biblioteca, había unha mesa onde había 14 persoas constituindo a primeira asamblea do Consello da Muller Nova do Luís Seoane. A orientadora estaba reunida con 6 alumnos que non adoitan sair ao recreo e que teñen a nosa biblioteca como un sitio cálido, quente, non agresivo. Non están moitas veces traballando, están ás veces simplemente de charla, pero están ali protegidos e amparados. Ao mesmo tempo había 8 nenos facendo o logotipo para o Erasmus Plus no que estamos inmersos neste ano e máis no que ven. Eu estaba coa presidenta da AMPA elaborando unha carta ás familias para ver de artellar un acollemento, un intercambio que imos que ter con Polonia. Sempre son as familias as que acollen os nenos nas súas casas e os nenos saen fora. Por suposto, a
nosa coordinadora da biblioteca, estaba realizando o préstamo e outra profesora do equipo de biblioteca estaba fichando os libros que acababan de chegar para o Departamento de Lingua Española. Esa é a fotografía da nosa biblioteca, un día calquera ao recreo. Desde o ano 2012, esa fotografía foi escollida para ilustrar este encontro do Plan B, e a nosa biblioteca desde o ano 2012 nós estamos no centro do instituto. Nós estamos nin máis nin menos que no vestíbulo. Punto. O vestíbulo do noso instituto é enormísimo. Nese momento, ata ese momento, nós estábamos no primeiro piso, cunha parede, unhas portas cegas, esa era a biblioteca. Pero o equipo directivo tivo a fantástica idea de poñer unhas paredes de cristal, son as da vosa esquerda, na zona máis luminosa do vestíbulo, que xa vos digo, é enorme. Esa é a nosa biblioteca, que adecuamos, ademais, a nosa vontade. Moi ben, a imaxe normal, imaxe de charla, imaxe de traballo máis serio. Temos, ademais, un pequeno arquivo onde vamos pouco, pero temos ali algúns materiais que, ás veces, para facer algún traballo de investigación in situ, todo está en internet, pero ás veces hai que coller a nosa terra ou outras enciclopedias para palpalas. Esta é outra sala que temos no primeiro piso que dedicamos máis ben a facer plástica, a plástica que acompaña as exposicións. Sí? E despois temos esta outra sala que lle chamamos Comité UNESCO. Temos aí o depósito de todos os produtos dos traballos feitos desde a biblioteca e, ademais, é un espazo que, cando é inminente un evento importante, os rapaces necesitan ordenadores sin estar nunha clase de informática. Eses son os espazos que nós temos na biblioteca Luís Xoán. Agora estamos fora. O vestíbulo tamén é noso. Cando realizamos, por exemplo, neste caso, é o Día do Libro, o Miguel Suárez Abel foi o orientador do noso centro e dedicamos este ano o Día do Libro á lectura da súa última novela. Isto facémolo no vestíbulo, hai altavoces por todo o centro e facemos a lectura continuada. O vestíbulo tamén nos serve como unha sala de exposicións macro. Unha sala de exposicións, neste caso, as imaxes son as do centenario do Quixote, onde participa absolutamente toda a comunidade escolar e, ademais, recibimos o alumnado do centro que temos adscrito, o Marcos da Portela. Estamos nun barrio que se chama Monte Porreiro. Os alumnos son os encargados de todo, mesmo de recibilos e de guiálos na unidade didáctica que sempre acompaña cada vez que facemos unha exposición. Se o espazo non nos chega, temos un enorme salón de actos. O caso é que este salón de actos, sí, a nosa biblioteca está, físicamente está aí, pero está arriba, abaixo, está en todas partes, porque é o centro da vida do colexio. Sempre que realiza a biblioteca algunha mobilidade de alumnos por algún proxecto, sempre levamos músicas, as músicas que se traballan nese momento, adecuadas á temática, etc., aproveitando todas as capacidades dos alumnos e das alumnas. Hai 20 anos que somos Escola UNESCO. Esta é unha noticia do ano 2016, isto foi cando o premio, creo, sí. Din de nós que somos un instituto de barrio que superou todas as barreiras. Na parte inferior dereita hai unha referencia explícita á biblioteca. A biblioteca, como dicían neste chiste, cando foi o Día das Bibliotecas, decían, o único que permanece igual nunha biblioteca é a lista de morosos. Todo outro, non. Entonces ven un pouquitiño a ilustrar. Estaban facendo aí, xa fora, como eso non nos cabía na biblioteca, uns panéis coas noticias todas nas que o noso instituto apareceu. Celebramos moitos días internacionais como Escola UNESCO, entón desde a biblioteca, por exemplo, o Día Internacional dos Dereitos do Neno e da Nena, ten un día central, pero se vedes aí hai unhas mantas, iso foi o proxecto Tecidos de Paz,
a biblioteca e a comunidade educativa toda e os pais e nais elaboraron 24 mantas calcetadas no instituto, na biblioteca, na sala de profes, nas casas, na conserxería, no salón de actos, que foron enviadas a un campo de refuxiados de Lesbos polos nenos que sofren este mal. Ben, a biblioteca desta Escola UNESCO traballa fundamentalmente en 3 liñas de actuación. Imos deixar aparte todos os outros actuacións e cousas que facemos e centrámonos neste repensando o presente. O primeiro é a cultura de paz, o segundo é o desenvolvemento sostible e o terceiro é o repensando. Primeira parte da cultura de paz e inclusión. Aí hai un neno xitano, unha nena venezolana e unha nena galega. Son 19 nacionalidades as que temos no instituto. Acollémolas a todas. A biblioteca é un lugar fundamental, ademais de acollemento para elas. Cando nos decatamos de que hai ademais unha grande comunidade marroquí, é moi fácil introducir no club de lectura un libro dunha escritora marroquí, por exemplo, Fátima Mernissi, que aboga pola igualdade e pola inclusión da muller árabe nesa sociedade un tanto machista. Ademais, facemos té. O terceiro elemento inclusivo que temos no centro é o grupo de teatro Fiuncho, onde hai nenos con necesidades diferenciadas importantes. Aí están no teatro principal preparados para unha obra. Dentro de cultura de paz, o obxectivo de igualdade é un piar fundamental. Só vou mostrar produtos, non o como se fai. Despois, ao final, se podemos dicímolo. O obxectivo de igualdade levou a que o Concello de Pontevedra nos convidase ás nenas da biblioteca a participar nunha performance que se fixo de noite na cidade, que foi un espectáculo soberbio, ademais unha calidade, gravaron con estas técnicas tan estupendas. A biblioteca fixo traballos, proxectos sobre 16 mulleres cunha pequena biografía, un porqué son un modelo de igualdade e un percurso vital. Iso aproveitou no Concello de Pontevedra dándonos enormemente as grazas para ilustrar durante a semana do 8 de marzo as rúas de Pontevedra. Eses traballos que están aí son feitos pola Biblioteca do IES Luís Oane, polas alumnas e os alumnos. Ademais, neste proxecto de igualdade traemos á biblioteca escritoras que visibilicen o empoderamento da muller e damos un premio que chamamos Premio Muller Luís Oane todos os anos. É un premio moi esperado porque ás veces recae nunha profesora, outras veces nunha alumna e facémolo tamén o 8 de marzo. Dentro da igualdade facemos moito fincapé na muller traballadora, na muller emprendedora. Entón, a biblioteca ponse en contacto cos ciclos formativos e decimos, mira, tráenos unha muller que nos veña dar unha charla sobre como a muller se pode facer visible en cargos directivos coa relevancia que debe ter. O proxecto de igualdade levounos á ONU. Estamos na sede da ONU en Nova York, onde fomos como espectadores á Asamblea de ONU Muller que nese momento se celebraba. Fomos 24 alumnos e alumnas. Aí estamos con unha muller iraní. Este é un aspecto, aí non podemos entrar, nos aí non entramos. En ONU Muller, iso é unha fotografía tirada de fora, pero si nos permitiu debater con todo tipo de mulleres o problema da igualdade no mundo. O segundo punto é o desenvolvemento sustentable. Desenvolvemento sustentable que se concretizou en 2 actuacións que parten da biblioteca, como foi a creación de 2 blogs sobre a contorna, a sostenibilidade, o hábitat, a repercusión sobre a economía galega, por exemplo, desa celulosa que temos aí na nosa ría, e ademais proxectáronse documentais alrededor dos montes en Mancomún.
o desenvolvemento sustentable tivo tamén un proxecto realizado por 8 alumnas sobre Monteporreiro. Nós temos en Monteporreiro hortos urbanos xestionados polas escolas por nós non, polo instituto non, pola outra escola, e máis pola de infantil. Temos unha serie de composteiros, é unha cidade con velocidade 30 e temos ademais o acompañamento escolar todos os días, desde as 9 menos cuarto, e nas horas punta, os pais, as nais, a asociación de veciños está situado en cada paso de cebra para axudar a cruzar aos meniños para as escolas. O noso centro vai todo o mundo andando porque estamos nunha barriada. Ben? Este traballo feito coa biblioteca tivo o parabén do noso alcalde. Desde a biblioteca quixeron organizar unha entrevista coas persoas que colaboraban, que o puxeron en marcha, onde ela asistiu tamén. Xa estamos co último bloque de contido, a cidadanía global. Chamámoslle nós repensando o presente, construindo o futuro para todas e todos, dos ODM aos ODS. Iso está en castelán porque é un proxecto internacional. Concretamente, a biblioteca traballou co Comité UNESCO o Obxectivo 4, a educación de calidade, a igualdade de xénero, creo que xa quedou aí bastante claro, as enerxías renováveis, a paz, a xustiza e o establecemento de parcerías. Este Repensando é un proxecto que levamos 2 anos e non terminou, ten continuidade. As escolas que participaron son a Colexio José Hernández e a Escola Rubén Bravo, que son de Argentina, Buenos Aires. Temos, por exemplo, a IPBC Che Guevara, de Santa Clara, en Cuba, a Aquilino Ribeiro, de Portugal, o Gimnasio Oxe Liceu número 9, teño aquí, sí, o Liceu número 9 de Polonia, e logo outras 3 escolas galegas asociadas da UNESCO. É un proxecto colectivo e internacional pensado para que os rapaces pensen como lograr un mundo mellor, igual, sustentable, e que logre estes obxectivos que nos marca a ONU. Con esperanza do 2030. As liñas xerais do proxecto, con isto elaboramos os paneis. Non se ve moi ben, pero bueno, hai aí a mostra de todas as escolas que participan. Este proxecto levou a 2 alumnas ao encontro de xoves cientistas de Santarén, no que participa a biblioteca sempre. Tiveron que presentalo, neste caso en inglés. E levou tamén a que fósemos convidados ao primeiro UNESMUN que se celebraba en España. O UNESMUN é o encontro, a reproducción do modelo de Nacións Unidas, de maneira que a cada escola, nós somos a única galega que participa no UNESMUN, a cada escola asínase un país, entón hai que actuar como se fose ese país, con un protocolo ríxido, cunha preparación moi forte. De feito, o UNESMUN é unha cousa que nos leva moitas horas na biblioteca, moitísimas, e tocou nos representar a Arabia Saudí por riba. A meniña dixo, eu quero falar cunha das miñas amigas marroquís que eu quero levar eso. Moi ben. Falábamos de igualdade, non? Falábamos de tantas cousas, de empoderamento da muller. Entón, estas meniñas inmediatamente lle deron a volta. Dixeron, moi ben, profe, así que en Arabia Saudí acabo de ver que non se pode conducir. Moi ben. É que nós, as mulleres, non temos por que conducir. Non vai a ser que nos pase algo que conduzan os homes para nós. Entón, aí voltearon completamente o esperado. Ben, todas estas actuacións teñen unha repercusión enorme no instituto, nos medios de comunicación. Aí temos Canal 7 Rías Baixas entrevistando as protagonistas, as outras protagonistas, os outros protagonistas, os grandes, os pequenos, emitindo programas de radio en directo, e as profesoras, pola nosa parte, pudemos asistir convidadas ao evento de educadores máis grande que hai no mundo, un dos máis grandes, que é Pedagogía 2017 na Habana, neste mes de febreiro.
O slogan de pedagogía este ano era que está aí a alfabetización, a súa continuidade. Cuba foi o primeiro territorio de América libre de analfabetismo hai 55 anos, grazas a unhas cousas que chamaban as brigadas alfabetizadoras, que debe ser a cousa máis bonita do mundo. Tiñan unha bandeira, as brigadas alfabetizadoras eran nenos, nenas, que sabían ler e escribir. Tiñan unha bandeira así negra e vermella, tiñan como símbolo un candil, porque normalmente ian de noite, sí? Estou en tempo? Estás en tempo porque estamos neses 2 ou 3 minutos de... Ok, remato xa. Foi unha experiencia estupenda, aí presentamos o noso obxectivo de igualdade, aí presentamos un mundo por descubrir coas parcerías que establecemos con todos os centros no mundo, tamén o proxecto Atlántico e Familias Maestras, que son as nosas portavoces. Por suposto, repensando o presente, que tamén tivo aí unha repercusión na televisión. Esta é a nosa escola coa que traballamos e despois, se queredes, falamos disto. Como facemos? Pois partindo dunha idea, dun bloque de contido grande, estruturando todo o mundo, todos os departamentos, establecendo o desenvolvemento das competencias e tendo moi en conta o tipo de produto final. Sempre non é o mesmo preparar un traballo por proxecto, un proxecto de traballo para unha exposición que para unha intervención oral, para un guión radiofónico, unha difusión nun congreso. Difundimos na Comisión Pedagóxica, no PAC, nos medios de comunicación, no Facebook, nos congresos. Sacamos o diñeiro do Plan B, do contrato programa de excelencia que elaboramos nós desde a biblioteca, o noso IES que nos ten as portas abertas, e os premios. A que le a Raíña Leticia dándolle un premio ao director do IES, Luis Seoane, a mención especial do Premio Acción Maxistral, o ano pasado o Premio Nacional de Convivencia Escolar do Ministerio de Educación, e un que é último xa, que non tivo dotación económica, pero é do que nos sentimos máis orgullosas, que é o Premio Cidade de Pontevedra, por primeira vez concedido a un instituto. Moitas grazas. Supoño que tendes moitas preguntas. Vos importaría que deixáramos todo para o final? Escoitamos agora a experiencia de Rit e despois se nos van xuntar seguramente preguntas para unha e para outra. Parecemos ben? Pois así, digo porque, bueno, aproveitar todo o que poidamos o tempo dedicado a ele. Bueno, calquera fala agora, despois deste nivel, madre mía. Vas falar tú. Dúas experiencias diferentes. Ai, vou. Diferentes. Ai, no, espera. Diferente nivel, diferente zona Sí. de Galicia, Desde logo. moitas diferencias. Diferenzas que enriquecen. Sí, pero que son distintas. Non se pode, non é cuestión de comparación. Bueno, mira, mentras carga vou aproveitando, bueno, para darlle as gracias á Asesoría de Bibliotecas por convidarnos e deixarnos explicarvos as nosas experiencias, que, bueno, é unha sorte, e, bueno, e a todos vos por estar aquí e escoitar as nosas experiencias. Eu son Beatriz, son a PT do meu centro e cheguei ao meu centro fai 5 anos. Isto non dá cargado. Aí, vai, ahora vai. Vale, eu cando cheguei ao meu centro fai 5 anos, o que me atopei foi con un centro moi antigo, o sea, o meu cole ten 42 anos e sigue tendo aspecto de 42 anos. Sofás de Sky, paredes blancas, e bueno, a min sorprendeume, que xa sabemos que ás veces non ten nada que ver o aspecto co que despois se fai nos centros, non? E tamén cando cheguei á biblioteca, pois mirade, o aspecto era ese. Era unha sucesión de estanterías repletas de libros, casi todos eran da época da EXB e anteriores, temos auténticas reliquias aí.
Entonces, pois, cando cheguei ao cole, eu pedinlle á directora naquel momento si me deixaba facerme cargo da biblioteca. Mirade que tolería se me foi a ocurrir. Porque eu pensaba que a biblioteca podía ser unha maneira, unha ferramenta de producir un cambio no cole, non? Que realmente as bibliotecas, todos vos o sabedes, ao final terminan sendo que o que quere a asesoría, non? O motor de todas as aprendizaxes e de todas as innovacións que se fan no centro. Bueno, 5 anos despois a biblioteca é, como vedes aí, pintámola, temos mobles novos. A primeira decisión que tomamos naquel momento foi crear un equipo da biblioteca e marcarnos unhos obxectivos. Obviamente, o obxectivo primeiro era poder entrar no Plan B, xa non só por a dotación económica, sino pola formación e por todo o que implica estar no Plan B. Pero xa non só no Plan B, parecíanos moito máis asequible entrar no programa de voluntariado de lectura. Por que quixemos entrar no programa de voluntariado de lectura? Bueno, en primeiro lugar, porque pensábamos que implicando o alumnado na xestión da biblioteca íbamos a conseguir que todas as actividades que se promoveran desde dentro da biblioteca tiveran maior calado, non o maior éxito. Non é o mesmo cando os mestres nos dedicamos a promover as actividades que cando son os propios nenos os que se dedican a xestionar a biblioteca e os que se dedican a promover e a xuxerir actividades. Tamén nos parecía... Ai, foiseme este... Esperad un segundiño, perdón. Ai, foi para... Ahora, espera, sí, vamos a facer así. Perdóademe. Os precios teñen ese problema. Sí, non sei por que se foi para aí. Bueno, parecíanos que os voluntarios iban a ser un modelo a seguir por resto do alumnado, iba a ser un espello onde mirarse. E hoxe en día iso é así. Todos os alumnos, desde primeiro a cuarto, queren ser voluntarios da biblioteca, porque para eles ser voluntario é algo maravilloso. Parecelles que teñen un poder que realmente son moi representativos do que se fai no centro. E por outra banda tamén nos parece que o alumnado voluntario, todos os que tedes voluntarios sabedes que fan un traballo e unha labor maravillosa. No noso centro encárganse da xestión da biblioteca, son os que propoñen actividades, fan as guardias da biblioteca. Realmente nos quitan moitísimas tarefas e se non tuvésemos voluntarios non poderíamos facer nin a 10ª parte do que facemos. Bueno, ahora vou vos contar que é o que fan os nosos alumnos voluntarios no centro. Bueno, pois, primeiro, dicindo que estamos no programa de voluntariado de lectura, a decirvos que participamos nas 3 modalidades, que son organización e xestión da biblioteca escolar, lecturas compartidas dentro do centro e lecturas compartidas fora do centro. En canto a organización e xestión da biblioteca escolar, o noso alumnado é o responsable de facer os empréstitos e as devolucións, saben catalogar e registrar empregando o programa Meiga, teñen unhas gardas de biblioteca que les cumplen. Agora mesmo, como a biblioteca se nos quedou moi pequena, pois fan guardias en varios espacios. É o mesmo, a nosa biblioteca tamén saliu do seu sitio. Entonces teñen un espacio de ludoteca, teñen un espacio de ordenadores, un espacio de xogos, e van facendo guardias en diferentes sitios. Tamén organizan actividades, como vedes aquí, pois están decorando a biblioteca para a Semana do Samaín. Tamén organizan talleres de, pois, por exemplo, no Samaín fixeron vaciado de cabazas, decoración, fan diferentes talleres, neste caso sería un taller de marcapáxinas, e tamén facemos exposicións en función do que se celebre. Un momentiño. Respecto ao seguinte punto, que sería, volven a facer o mesmo, lecturas compartidas dentro do centro, os nosos alumnos realizan apadriñamentos lectores, realizan contacontos, pero, bueno, respecto aos contacontos, decirvos que no noso principio o que lles pedíamos é que prepararan unha lectura e fosen ás diferentes aulas a realizar esa lectura. Pois ano a ano fomos complicando isto, entonces agora o que lles pedimos é pois que elaboren materiais complementarios para esa lectura, que elaboren agasallos, se vedes aí abaixo, eso é un monstruiño de cores, feito con felpa
leva unhos fíos para que despois da lectura os nenos poidan xogar co monstro de cores e traballen cas emocións. Suelen preparar agasallos, actividades complementarias á lectura, tamén lles pedimos que empreguen música ou que utilicen outras técnicas como pode ser o kamishibai. É dicir, que incidimos moito en que aprendan a contar as historias de xeito diferente. Esta actividade, por exemplo, que esta actividade realizámola na Semana da Poesía e a actividade das contrasinais poéticas. Aquí os nosos alumnados, o noso alumno voluntario que fai é que se reúne previamente, deciden que libros de poesía van a empregar, dentro dos libros de poesía elixen os versos, un par de versos que van a ser as contrasinais, que van a ser bueno, se o neno non sabe a contrasinai non pode salir ao patio, o sea que as teñen que aprender, pero que teñen que ter en conta? A que alumnado vai dirixido? Vale, van dirixidos os alumnos de primeiro a cuarto, pero tamén teñen que ter claro que hai alumnos con diversidade funcional. E o obxectivo é que todos teñen que saberse esa contrasinal, co cual teñen que elexir unhas contrasinais que todos poidan memorizar. E despois tamén eles son conscientes de a que nenos lles deben dar unha pequena axuda para que todos poidan salir ao patio, sexa unha actividade divertida e non unha tortura. E xa vos podo decir que é unha actividade que non la piden todos os anos, que temos que repetir sempre. E despois esta é unha das actividades das que máis orgullosos estamos porque nos dá moitas alegrías, que son as lecturas compartidas fora do centro. Nos temos a grandísima sorte de ter un centro de maiores ao carón da noso, e máis, ese centro de maiores fai 20 anos menos, era o noso centro. O noso centro foise quedando pequeno, nos escolarizamos a 85 alumnos en total, entonces, pois, cerrouse o cole por a metade e esa metade do cole é un centro de maiores. Estamos separados por unha porta, co cual eso nos facilita facer moitas actividades con eles e temos a grandísima sorte de que o centro está moi aberto a todo o que queiramos facer. Esta actividade tomana con moita seriedade tamén, a planifican durante moito tempo, eles deciden que textos queren ir a ler, elixen os pasaxes, levan os libros para casa, prepáranos. Sempre teñen claro unha premisa que sí que teñen claro é que teñen que ser lecturas curtas, porque eles queren ese momento de diálogo de despois, de compartir que lles pareceron os maiores a lectura, si queren que lles lean outra cousa, que, bueno, eso sempre termina xenerando en falar de outras cousas, de que aldea eres, se coñeces a fulanito ou a menganito, pero é unha experiencia moi bonita como podedes comprobar aí. Pero, bueno, estas son as actividades que facemos en un nivel moi xeral, facemos moitas outras actividades, por exemplo, non comentei que co centro de maiores, pois o que estamos facendo agora mesmo, que levamos un mes preparando un programa de radio dentro dunha experiencia de asesoría de voluntariado que se chama Experiencia Conta. Durante un mes levan os nenos e os maiores reunidos para preparar un programa de radio que se vai emitir o próximo día 5 no Gaiás, onde van a contar experiencias conxuntas e como levaron a cabo ese proceso de elaboración do programa de radio. Bueno, como pensamos que o voluntariado contribúe para a adquisición das competencias chave? Bueno, evidentemente, en competencia en comunicación lingüística parece que é bastante evidente, non? Os nosos alumnos, o que apreciamos é que se produce unha mellora na súa expresión oral, xa que todos os días se enfrentan a situacións nas que teñen a situacións comunicativas de diversa índole, teñen que preparar contacontos, tamén teñen que explicar os obradoiros, teñen que promover actividades e esos son situacións orais, non? Moi diversas e teñen que adaptarse tamén aos usuarios aos que lles van a falar. Non é mesmo explicarlle unha actividade a un neno de infantil que explicarlle a un neno de cuarto, e non é o mesmo explicarlle a un neno que ten unha competencia boa que a un neno que ten as súas dificultades. Tamén mellora a súa competencia escrita, porque, como xa vos dixen, os nosos alumnos empregan diferentes formatos e soportes, realizan publicidade escrita, participan na subida de entradas no blog, colaboran con nos na edición de vídeos, na edición de fotografías, e a min unha das habilidades que me parecen máis importante é que lles axuda a mellorar a escoita, porque todos os días eles dan un servizo e todos os días teñen que atender os seus usuarios, teñenlles que resolver as súas dúbidas, teñen que axudarllos e tamén as súas queixas, e teñen que saber resolver todo eso.
Respecto á competencia digital, pois o noso voluntario, como vos digo, participa no blog, axuda na edición, pois utilizamos moito o programa Canva de deseño para facer os nosos trípticos e, bueno, quería vos enseñar o vídeo co que nos lles damos a benvida aos voluntarios cada ano, vale? Isto é para que les suba autoestima e pensen que son capaces de todo, que o son, por certo. Bueno, así xa vedes que se poden sentir motivados. Respecto á competencia para aprender a aprender, pois, como xa vades vendo, todas as actividades requiren dunha planificación previa, é dicir, que os nosos voluntarios reúnense periódicamente, deciden que van a facer, a quen vai dirixido, como teñen que adaptar as actividades dependendo dos usuarios aos que van dirixidos, teñense que poñer de acordo, teñen que escoitarse, teñen que saberse poñer no lugar dos demais e, aparte, nós tamén lle damos moita importancia á avaliación. Non só a avaliación dos resultados, tamén a avaliación do seu traballo como voluntario. Que tal fixen esta actividade? Conseguín o que quería? Que teño que mellorar? E despois, pois, precisamente, ese feedback aos usuarios. Gustoulles esta actividade? Como a podemos mellorar? Que podemos facer de cara ao curso que ven ou que podemos facer de cara ao trimestre que ven? Nos pensamos que é moi importante sempre reflexionar sobre o que facemos, pois, precisamente, para mellorar. E despois hai lendo sobre as competencias e sobre todo sobre a competencia para aprender a aprender, chamoume moito a atención o que dice o MEC sobre a competencia para aprender a aprender. Dice, as actitudes e valores, a motivación e a confianza son cruciais para a adquisición desta competencia. Ambas potencianse desde o plantexamento de metas realistas a curto, medio e longo plazo. Ao alcanzarse as metas, aumenta a percepción de autoeficacia e a confianza, e con isto elevanse os obxectivos de aprendizaxe de forma progresiva. Pois eu, cando lín isto, dixen, isto é o que se fai no voluntariado. É dicir, os nosos nenos chegan ao principio de curso supermotivados, con moitas ganas, con moita ilusión, e vanse enfrontando ao longo do curso a numerosos retos, a todo o que lle plantexamos desde o equipo da biblioteca, desde ordenar os libros, desde rexistrar no Meiga, facer empréstitos, preparar actividades, leválas a cabo, expoñer, falar, e van superando con éxito. A medida que eles van vendo que son capaces de facelo, vai subindo a súa autoestima. E iso van nos generalizando, sale da biblioteca e generalízase na súa relación cos demais e tamén na escola e na familia, porque non lo dicen as familias, non? Que notan cambios nos seus fillos. Quería vos enseñar respecto a isto a unha alumna que tivemos no cole, este ano xa está no instituto, pois como, para que vexades como interiorizan as súas tarefas. Vai vos explicar como se emprega o Meiga, vale? Que xa sabedes que é moi fácil. Non é increíble. Bueno, pois ela era a súa tarefa favorita. Sí, porque unha vez que colles a mecánica, sí, pero é que... Ai, perdón.
Ai, por que non se escoita? Ponlle o micrófono aí na saída. Non se escoita aquí tampouco. Espera, onde está o volumen? Pero tiñase que escoitar, verdad? Solo era voz, No, pero precisamente temos problemas cos Sí? vídeos. Sí. Escoitouse ben, Sí. Sí, Porque pero antes a outro non música- falaba unha persoa. No. Con ese Ah, só le con eso, vale. Sí. Espera que... Bueno, o que iba, o sea, esta nena o que se ve é que é capaz de explicarvos paso a paso como se emprega o Meiga, e que ten que facer cando non atopa un libro no catálogo, que pasos ten que facer, cando a donde ten que recurrir, que vai a Rebeca, que pasa se non ocorre en Rebeca. Sí, escoitase, Vamos a empezar en principio, non? pero non se escoita ben. Espera, déxame separar isto un momento. A ver. Separar isto un segundinho. Sí. Escoitades. Escoitades agora? Espera, déxame ver se... Déxame comprobar se o propio vídeo... Ese outro. Dalle a Rebeca. Doulle a Rebeca. Mira, vídeo aquí. Sí. Bueno, está, non? Espera. Escoitachedes algo? Bueno, vai explicando eso, como ten que facer desde que entra no programa Meiga, busca o libro en rede interna, se non o atopa en rede interna, a donde ten que acudir, vai a Rebeca, busca en Rebeca, se non o atopa en Rebeca, obviamente teno que meter a mao, facilísimo. E bueno, de verdade que era unha gran catalogadora, o sea, que despois tampouco vamos a escoitar a Michael, vaya por Dios. Pero outra das competencias que se traballa é o sentido para a iniciativa e o espírito emprendedor. O noso alumnado pon en práctica a diario habilidades e tarefas como o traballo en equipo, a necesidade de chegar a acordos e de poñerse no lugar de outro. Ao final son moitos voluntarios e teñen que chegar a un acordo e teñen que chegar a un punto en común, tamén teñen que respetar as ideas dos demais. Ao final, nós o que lles transmitimos sempre son que son un equipo e que o éxito de un é o éxito de todos, que non hai fracaso, e que o voluntariado é voluntario, co cual é para divertirse, teñen que facer as súas tarefas, pero dun xeito divertido. Vale. E despois, para min, o máis importante, porque xa vos dixen que eu son a PT do centro, é que o voluntariado é unha ferramenta de inclusión. Totalmente. Eu, cando empecé co tema do voluntariado, entre quinto e sexto, hubo un ano que tiñamos 7 alumnos. 7 alumnos voluntarios. Entonces, pero xa desde sempre decidimos que nós non escollemos, porque se é voluntario, voluntario. Todos os nosos alumnos poden ser voluntarios da biblioteca, independentemente das súas capacidades, porque nos consideramos que sempre vai haber unha actividade da biblioteca que les poidan facer. Se non poden facer unha lectura, pois porque teñen dificultades lectoras, sempre poderán ordenar os libros, sempre poderán axudar a un alumno pequeno, sempre vai haber algo que poidan facer. E isto tamén vai a influir pois na súa autoestima, na súa maneira de verse. Porque nós o que sí que observamos habitualmente é que en quinto, cando veñen os alumnos voluntarios, sempre hai un grupiño, e xa xo comentan os profesores, non? Que teñen unha autoestima baixa, que non participan na clase, que non falan, que son inseguros, tamén nenos que non lles van ben no cole e non queren vir ao cole, pero chegan á biblioteca e empezan a traballar e empezamos a dar tarefas e empezan a participar de múltiples actividades. E cando chegan a sexto e xa son voluntarios veteranos, sí que notamos que teñen unha maior seguridade, que son capaces de expresarse mellor, que teñen iniciativa, que se senten moito máis seguros e moito máis contentos e que eso tamén se extrapola á aula. Os titores sempre nos dicen que lles notan un cambio a eses nenos, que non saben o que é, pero que os ven máis seguros, máis contentos, con ganas de participar. Por exemplo, onte pasounos que celebramos o Día da Ciencia, levaban todo o mes preparando actividades para o Día da Ciencia. Iban a facer experimentos ao longo de toda a mañá. Necesitábamos presentadores, que son sempre os voluntarios. Cando
cando pedimos a ver quen vai a ser o presentador da actividade, pois era unha nena con diversidade funcional, que ten unha capacidade de segundo de primaria, que o seu vocabulario é moi básico, bueno, pois fixo maravillosamente ben, cunha seguridade que era impresionante vela. Entonces, a nos parecenos que o voluntariado é unha maneira de darlles unha oportunidade aos nenos. Tamén o comentaba antes con Paz, que, bueno, este neno que sale no vídeo, pero mellor non o vades poder escoitar, alumnos eso que non lles vai ben no cole, que eles saben que académicamente non van a chegar moi lonxe, pero que o voluntariado sí que lles dá pois expectativas. Nos tivemos este alumno voluntario que tiña moitos problemas ca lectura e escritura, un nivel de competencia moi baixiño, pero que lle encantaba, a actividade que máis lle gustaba facer era ir a ler ao centro de maiores. Sí que preparábamos moito a lectura previamente, unha lectura cortiña, pero o que ten é un neno moi sociable, ten moitas habilidades sociales. Este neno leva 2 meses, 3 meses no instituto. Vale, o instituto está no concello do lado e o centro de maiores xa vos dixen que está a noso carón. Pois esta semana decíame a directora do centro de maiores que Michael vai todas as tardes a ver os maiores. E que falando con ele, preguntándolle, Michael, que vas a facer cando sexas maior? Eu vou traballar nun geriátrico. O sea, pois de non ter esperanza ninguna, a ver se o escoitáramos. Algo se escoita. E xa. Pero, bueno, co que quero que vos quededes é con esa cara de ilusión, de como me gusta ser voluntario. E, bueno, isto é o que nos leva a seguir apostando polo voluntariado ano a ano. Moitas gracias. Polos escrupulosas que fóstedes no uso do tempo. Tamén vos quero dar as gracias por permitirnos que deixarnos un tempo para que queira poida intervir. Mentras se van animando a intervir, hai algunhas cousas que me impresionaron moito do vosso traballo. Non sei o que pensades vos, pero eu, por exemplo, do vosso traballo, só quero unha cousa de cada unha, pero do Luís Soane, o que saquei en conclusión é que o traballo de voluntariado non solamente un traballo inclusivo, sino que leva consigo numerosas aprendizaxes. É un alumnado que está desenvolvendo aprendizaxes e habilidades que non aprendería de ninguna outra maneira fora deste proxecto, deste programa. Pero despois quedeime con unha frase túa que me pareceu impresionante e que conecta, e que a inclusión, e quero decilo, así tal como está, porque me pareceu impresionante, eu apuntei, a inclusión beneficianos a todos. Realmente pareceme que estades facendo tanto nun centro de secundaria da costa e dun concello como Pontevedra e dun centro de primaria de Castro de Rei, pois un traballo magnífico. Gustaría que quería preguntarle a señora darlle unha boa pregunta que tende porque maravilloso. Os tempos, cando poden facer todas esas actividades? Claro, a ver, nós somos un centro que ten xornada partida. Entonces, eso sí que é fundamental, porque nós todo isto facémolo nos recreos. Temos 2 recreos, que o recreo da mañá que dura unha media hora, pero despois do comedor temos casi unha hora. O comedor termina 1:30, entre 1:30 e 2:30, temos aí unha hora na que os nenos poden estar no patio, porque realmente non estarían con nós, estarían cos cuidadores e demais, é unha hora libre, digamos, non? Pero é que nós é a que empregamos para darlle vida á biblioteca. Pero tamén é porque no noso concello
4 meses xubilouse a bibliotecaria do Concello e a biblioteca do Concello non volveu a funcionar, está pechada. A única biblioteca que hai no noso Concello é esta. Entonces, para nós é unha responsabilidade, porque todo o que levamos escoitando dende onte e hoxe é que, claro, a ver, como poden acceder logo nun Concello como Castro de Rei, que de verdade que conta con moi poucos recursos, está bastante abandonado, o Concello tamén, que ferramentas lles podes dar e cal é a túa... Cal ten de ser a túa responsabilidade? Para min, a nosa responsabilidade é que a biblioteca xa non só salga do seu espazo, sino que salga tamén do cole. A nosa idea agora mesmo tamén é implicar as familias e abrila un pouco a comunidade. Pero, bueno, que é certo que os tempos son, ás veces, moi difíciles de levar. Sí. Eu quería preguntar a ti, que explicases un poquinho mellor a actividade das contrasinais poéticas. Vale, esa actividade é a que celebramos na Semana da Poesía, non? Entonces, os nenos o que fan, os nenos voluntarios, é que se reúnen previamente na biblioteca e van seleccionando libros de poesía. Dentro dos libros de poesía, eles primeiro seleccionan uns poemas que creen que poden valer para ser contrasinais. Despois, claro, do poema teñen que coller 2 versos, porque ten que ser algo moi curto, porque, a ver, un neno de primeiro, ademais, cada día memorizan unha. Vale, nós, o venres previo a esa semana, os nenos levan para casa unha folliña cas contrasinais, a do luns, a do martes, a do mércores e a do xoves. E teñen que ser fáciles de memorizar. Nós temos que intentar que dende primeiro a cuarto memoricen esas contrasinais. Despois os nenos voluntarios repártense e van de 2 en 2 a cada aula antes de que sone o timbre do recreo. Esperan na porta e vanlles preguntando un a un. Se a primeira non o saben, pois dicen ao final da lista, para que vayan escoitando e o vayan memorizando. E tamén o fan a salida do comedor. Cando termina a hora de comer, tamén poñense na porta e preguntan ás contrasinais. E nós o que facemos moito no noso centro é premiar todo. É dicir, ao final da semana, independentemente de que as souberas, de que non as souberas, de tal, todos van a levar un pequeno agasallo. Pois unhas veces unha libreta feita polos voluntarios, outras veces un marcapáxinas. Si que intentamos non é premiar, é motivar. Vale, motivar eso, que todos participen en todo, e sí que son moi participadores, todos, encantanlles. Bueno, a min é que me parece increíble que lles encantara memorizar poesía. E este alumno, Michael, que Michael para min é este alumno que ten dislexia, ten déficit de atención e un nivel de competencia moi baixiño, sabíase o ano pasado as contrasinais do ano anterior, un ano despois, o sea, foi unha aprendizaxe significativa. Non sabíase outras cousas, pero as contrasinais quedáronselle todas. Eu, se non intervese, a mí me interesaba unha cousa tamén do tema Escola UNESCO, ou neste caso casi Biblioteca UNESCO. Sí, sí. Hai unha serie de cousas que me quedaron aí, solamente quería dar unha frase de cada un, pero neste caso se me quedou, por exemplo, o tema para o alumnado que de repente vai a ONU. Levastes o alumnado a ONU. Evidentemente implica unhas aprendizaxes, pero hai outra significación que é unha significación a nivel emocional, a nivel de autoestima. Como se fai? Primeiro, como se entra nunha escola, que é ser Escola UNESCO? Que é ser Escola UNESCO? É unha pregunta que teño para hoxe. E outras é que sinte o alumnado que é cando é Escola UNESCO e ademais pode ir a ONU. Son 3 preguntas. A Escola UNESCO é unha... As escolas UNESCO é unha rede que existe a nivel mundial. Hai 10.000 escolas en todo o mundo. Hai en España 150 algo, creo, e hai 15 en Galicia. Nós temos moita sorte porque a persoa que hoxe é a coordinadora das escolas galegas asociadas á UNESCO foi profe do noso instituto. Ben, entonces aí foi cando ela logrou que fósemos aceptados como escola UNESCO. Que requisitos? Os requisitos, pois, participar das premisas que manda a UNESCO, o desenvolvemento sostenible, a cidadanía global, a cultura de paz, nada fora do outro mundo, que moitas veces nas escolas en todas se traballa, pero que non tes, digamos, ese plus. Ben, cando unha escola quere
ser escola UNESCO ten que facer unha solicitude formal, toda a comunidade educativa ten que dar o visto bo, a solicitude ten que ir avalada, bueno, un xeito bastante estrito, e ten que ter eses compromisos e despois a Comisión Nacional UNESCO concede ou non esa porta que se abre para entrar nunha rede. Inmediatamente, se un está dentro da rede, ten acceso a todas as escolas UNESCO do mundo. Por que nos podemos levar alumnado a Cuba? Nos estivemos con 11 alumnos na Habana e Santa Clara. Por que? Porque o PBC Che Guevara é a escola UNESCO. Por que podemos mover a 18 alumnos ao José Hernández, ao Colexio de Bos Aires? Porque o José Hernández é a escola UNESCO. Ben, entonces, trátase de, entre todas as escolas e máis as galegas, lanzarse proxectos. Acaba de chegar un de outra escola. Que te parece se facemos un traballo sobre patrimonio? Moi ben, pois vamos aí. A biblioteca orienta, selecciona alumnado, selecciona, familias, e despois andando. Cal é o resultado? Pois que facemos? Facemos os panéis, facemos un power, que facemos? Ben, e ademais unha mobilidade do alumnado. O IES Luís Joane non viaxa, non fai viaxes. O IES Luís Joane move alumnos. É cousa moi diferente. Nós temos un espazo falando de como, de cando, mellor. Nós somos un equipo de biblioteca de 6 persoas. Somos 6 persoas. Unha carga horaria e somos 6. 5 somos xefes de departamento. Unha delas é a secretaria do centro. Outra que son eu, son a responsable do Luís Joane como escola UNESCO. Os luns de 4 a 6, que os nenos e as nenas non teñen clase, temos 48 voluntarios, o sea, xente que de boa vontade quere participar nas actividades da Biblioteca UNESCO. E é aí onde se lanza toda a batería de traballos. Chaman dunha escola, que te parece se facemos isto? Que parece se facemos isto? O que máis nos custa sempre é a financiación. Eu insisto moito niso. E as horas que lle sacamos á vida. Porque nós temos un horario de atendemento da biblioteca de 13 sesións de clase á semana. Temos 30 horas de clase e esa biblioteca, en teoría, só podería estar aberta 13 sesións de clase máis os recreos. Que sucede? Que o equipo de biblioteca está ali desde as 8 da mañá ás 3 da tarde. O director ven ali, porque sabe que nós estamos ali é onde se fragua, se forxa todo, prácticamente todo sai dese centro que é a nosa biblioteca, onde todo está así interrelacionado, e é moi importante para nós lograr as familias témolas seducidas todas. A nosa biblioteca abre polas tardes, nós somos de xornada de 9 a 2:30. As familias abren a biblioteca pola tarde. Con eso xa lles digo todo. Está aberta todas as tardes, ata a noite, porque tamén hai o que era o antigo nocturno. Son as familias as que atenden. Son as familias as primeiras que chamamos cando hai unha proposta de traballo no Algarve. É para estes días. Podes acoller o alumno portugués, pode o teu fillo ou a tua filla ir, entonces así é como nós nos movemos. E logo o tema dos premios, que é moi importante. Nas bibliotecas estamos facendo maravillas. Só hai que poñerse, sentarse e deseñar, e dicir, a ver que premios hai por aí. Pum, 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 pum. Porque con iso é co que se pode sacar a biblioteca fora, facer todas esas cousas. Outra ventaxa que nós temos no Luís Joane, nós temos a rama profesional, temos a ESO, bacharelatos, a rama profesional de comercio e marketing. Comercio e marketing. E o marketing non fai eles. A profesora de escaparatismo, cando comezamos as clases e nos reunimos ao profesorado para ver que lanzamos de proxectos ese ano,
A profesora de escaparatismo ven a mira, vamos facer isto, vale, ok, collos os alumnos da materia de escaparatismo e entón, claro, xa supón un cimento, pero ese é un traballo de todo, de profesorado, desa maneira. Bueno, pues, xa son as 2:05, moitas grazas.